Debater unha idea, presentar un proxecto de negocio e convertelo en realidade empresarial. Este en síntese o camiño a seguir por un emprendedor que 1200 alumnos da provincia coñecerán a fondo o aveiro do proxecto Emprendedores. Lo que tratamos es, en estas jornadas intentar despertar el interés, como é algo que moitas veces pues, non se plantean, pois pues, despertar el interés e hacer simplemente que lo vean como unha opción que tienen, a maiores de las que já saben, pois pues, que tamén é unha opción válida montar unha empresa. Isto é es unha gran axuda para encarar un novo negocio. Por exemplo, estamos no Instituto, facemos un proxecto dunha empresa, entón temos que crear ideas, empezar unha empresa desde cero. E aí surgen moitísimas ideas que algún día vos poderán se levar a cabo. A Fundación CL e a Deputación promoven o programa que aposta polo autoemprego. Ante a grave lacra do paro, con máis de 21.000 lucenses desempregados e a emigración de 40 mozos galegos o día, precisamente pola falta de oportunidades, creo que é imprescindible que todas as administracións no país, principalmente as que teñen as competencias directas, é dicir, o Goberno Central e Xunta de Galicia, nos impliquemos e facilitemos o autoemprego. A iniciativa inclué sete cursos de balde vía teleformación para persoas interesadas en crear unha empresa. En a Fundación CEL sempre creemos que o sistema educativo é onde debemos plantar a semente da vocación emprendedora. O espírito o emprendedor é, sen ninguna dúbida, un dos principais motores de innovación, competitividade e crecemento da economía. Estudantes do Instituto Muralla Romana de Lugo foron os primeiros en participar nun programa que podería chegar máis aló. Eu quería enfocar tamén eh, a visión da, do emprendemento desde outra perspectiva, que non é solamente a de crear empresa e tal, que evidentemente a que nos trae hoxe aquí. E é tamén o emprendemento no sentido de a formación personal xa, para afrontar calquera reto, non solamente montar unha empresa, senón incluso elexir os vosos itinerarios formativos, a vosa formación. As xornadas presenciais levaranse a cabo nas instalacións da Fundación CEL en algúns dos 20 centros educativos que se sumaron ao proxecto. Con estas jornadas, como podéis ver ahora aquí detrás nuestra, pues están realizando dinámicas, bueno, pues, eh, iniciáticas, digamos, de como se generan ideas empresariales, cuáles poden que reflexiones sobre, que es unha reflexión interesante sobre cuáles son os pros e los contras de convertirse en empresario e que luego vean as las herramientas que, que les pueden ayudar. Durante o proceso de formación coñecerán de primeira manga experiencia que está a vivir un emprendedor.